su propuesta da iniciativa e antes do debate. Hostia, me faltan as gafas. Teño encendido isto. Bos días a todos e a todas. Dá comezo a sesión ordinaria do Pleno do Concello de 19 de 12 de 2016. Primeiro punto da orde do día, aprobación do borrador da acta ordinaria de 21 de 11 de 2016. Algúnha intervención? Se non hai ninguna intervención, pasamos á parte resolutiva. Dase por aprobada, non? Dase por aprobada, claro, por unanimidade. A parte resolutiva, que é punto número 2, modificación do regulamento dos mercados municipais de abastos do Concello de Pontevedra, aprobación inicial. Señor secretario, ten a palabra. O presente asunto quedou pendente da sesión anterior, xa fora dictaminado na sesión da Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza do 16 do mes pasado, sendo o sentido do ditame favorable coas abstencións de todos os grupos, a excepción do BNG, que votou favorablemente. Moitas grazas, señor secretario. Señor García Legísimo, ten a palabra. Bo día a todos e a todas, gracias. Ben, este punto do orden do día quedou sobre a mesa a petición dos grupos da oposición no pasado pleno e de conformidade co regulamento orgánico do pleno, pois volves a traer no día de hoxe. Indicar que durante este mes, máis ou menos, que transcorrido, pois non se presentou alegación algunha, nin inscrito algún, nin por parte de ningún grupo da oposición, nin tampouco por parte da asociación, de usuarios da praza. Este regulamento iniciouse o que é a modificación. A modificación iniciouse o ano pasado, no mes de xuño, xullo, con reunións coas asociacións e con particulares tamén concesionarios da praza, e a partir de aí pasouse aos funcionarios, os servicios do Concello, pois elaboraron unha proposta que no mes de xuño deste ano pois se lle deu traslado ás distintas asociacións, ás dúas asociacións que hai na praza e tamén aos particulares que así o quixeron. Presentáronse distintas alegacións que basicamente se foron recollendo, a excepción de que son as fundamentais, que relativas á prórroga unha vez rematadas as concesións, que, como sabemos todos, pois non se pode acceder a esa petición. A modificación do regulamento contempla pois as aspiracións básicas dos usuarios concesionarios da praza, que
das distintas inquedanzas que nos fixeran chegar, que son como relativo ao tema de traslados, relativos a autorizacións. E agradecería aos que están batendo no solado do principal que garden respeto a esta corporación, que é representante de todos os cidadáns de Pontevedra, e non só a esta corporación, sino a todos os que están aquí presentes. Por lo tanto, agradezollo, moitas gracias, ademais, e ademais é moito máis significativo eso cando isto ven de parte de algúns representantes da Policía Local que ten que guardar o orden nesta cidade. Moitas grazas. Siga vostede, por favor. Ben, gracias. Pois continuando con eso, que na modificación do regulamento recóllense os aspectos básicos relacionados con transmisións de postos, relacionados con temas como era as extincións das concesións por enfermedade, etc., e recóllense aspectos da conciliación familiar, como é por caso de vacacións. En todo caso, señores concelleiros da oposición teñen cumprido pois traslado desta modificación dendo pasado 31 de outubro, o principio de novembro, e, por tanto, non me estendo máis. Pido, se acaso, pois, despois deste período de un mes sobre a mesa, que non houve ningún tipo de alegación, nin se presentou absolutamente nada, pois o seu apoio, cando menos a súa abstención, para que isto sala adiante. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lefísima. Señora Castro. Señora Castro, ten a palabra. Perdón. Castro ten a palabra. Sí, bo día. O Grupo Municipal Socialista, tras analizar detidamente as modificacións normativas que se pretenden incluir para mellorar o regulamento de mercado vixente dende o 2003 e co fin de solucionar a situación de agonía que sofre o principal mercado de Pontevedra, entende que as mesmas son adecuadas ao seu fin, pero quedan curtas, polo que anuncia a súa abstención, sen perxuízo de que apoyemos o mesmo as resultas das futuras ampliacións que poidan levarse a cabo na fase de información pública. A nosa postura respecto á reforma do regulamento de mercado segue a línea iniciada pola miña compañeira de partido e anterior concelleira de Promoción Económica, Carlota Román, que durante os seus 4 anos de traballo e, a pesar de non ter ningún tipo de apoio dos seus socios de goberno, puxo todo o seu empeño en conseguir que a Praza de Abastos se convertise nun foco comercial, dinamizador e turístico de primeiro orde nesta cidade. Despois dun intenso traballo de regularización administrativa e convocatoria de todas as vacantes existentes, posto o día das concesións e un intento de labor de auditoría, creo que seu sobradamente achantado e preparado o terreo para que por primeira vez en esta situación se este en situación de tomar decisións e reorientar a viabilidade destas instalacións, incluindo actividades singulares e complementarias. A situación que presenta a Praza de Abastos na actualidade é de mercado en decadencia. Existen case 100 postos vacantes e as perdas anuais superan os 4 millóns de euros en cada exercizo. A miña compañeira Carlota encargou no seu día unha exhaustiva auditoría técnica que foi concluinte. O mercado debe funcionar con mentalidade comercial do século XXI. E nas súas conclusións destácanse con carácter principal, entre outras, as mellorías como os horarios de apertura ao público, recomendando a súa ampliación mañá e tarde, que adoleza de unha mellor e máis hixiénica presentación de artigos, etiquetaxes, información sobre materia prima utilizada, así como unha ampliación da actividade que ali se desenvolve, con fin de aumentar a dinamización. Pero isto non é novo. Para darse conta, só é necesario observar, fixarse e copiar de experiencias próximas como poden ser o mercado de Bueu, Vilagarcía ou Santiago de Compostela, este último onde, por certo, non cabe nin un alfiler os fins de semana. E iso porque, entre outras cousas, abren polas tardes, teñen produto competitivo fronte a outras ofertas do sector da distribución e complementan a oferta con outros atractivos como a restauración, hostelería, os cookings e as ferias actúan como reclamos engadidos.
Pero centrándome na nova regulación proposta, non podo obviar que tanto o sentir da mesma como o seu articulado están sacados íntegramente da ordenanza de mercados elaborada pola socialista e anterior concelleira de Promoción Económica e aprobados moitos deles en esta comisión de data, en unha comisión da antiga legislatura de data 13 de maio de 2015. Así coinciden as normas relativas á hixiene, a obrigatoriedade do cartón identificativo, as características que deben revestir os produtos e identificación de orixen dos mesmos, actividades a desenvolver no primeiro piso, regulación de venta de produtos de tempada, aspectos sociolaborais non previstos anteriormente, regulación da posibilidade de licitar postos vacantes, aspectos relativos aos dereitos dos consumidores, así como control das boas prácticas nas vendas dos produtos. Isto facilitou, por dicilo así, o traballo do novo concelleiro, polo que nos gustaría que polo menos se recoñecese e agradecese. En relación ás modificacións introducidas por este Goberno, en concreto a nova modalidade de traslado mediante autorización, parécenos unha figura adecuada co fin de evitar a existencia de postos vacantes e aumentar a dinamización. Tamén entendemos necesaria a actualización das concesións, o endurecemento das actuales sancións e os requisitos normativos destinados a evitar a especulación nunha actividade que, por as súas características e beneficios respecto a outras, debe ter un fin comercial. Pero, con todo, votamos de menos unha modificación da regulación relativa aos horarios de apertura ao público, xa que entendemos que estes deberían ser ampliados, así como referencia a actualización a actuación que se debe facer no mercado deficitario de Estribela, o que nin se nombra, o que nos fai pensar que existe unha certa cobardía para evitar a confrontación, pero sen pensar no fin máximo que serían os intereses de mercado. Por último, para concluir e derivado disto tamén, quero indicar que a miña compañeira de partido, Carlota Román, foi moito máis ambiciosa e valente na súa reforma, xa que incluín na mesma non só este mercado de abastos, senón tamén os mercados ambulantes e o mercadillo de antigüedades, que a día de hoxe seguen sen regulación necesaria, porque xa sabemos que nunca chove a gusto de todos, pero a finalidade dun goberno é xestionar. Moitas grazas, señora Castro. Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, presidente y a todos los asistentes al pleno. Señor Lores, el teatro municipal se está quedando pequeño. Cada vez más sectores de la sociedad de Pontevedra, y colectivos y personal, vienen aquí a rebelarse contra usted. Hoy he desayunado viendo el periódico y se le ve a usted solo, y aquí constato que está usted solo. Se le ve nervioso ya a estas primeras horas de la mañana. En breve, y no me caracterizo yo por aventurar cosas futuras, no me extrañaría ver aquí también otro colectivo que es motivo del tema que vamos a tratar ahora, ¿no? Que es el reglamento del mercado. Un reglamento de mercado que, apresurado, con apenas 2 meses, sin apenas negociaciones, con 3 visitas a la plaza de modo informal, se nos trae aquí, se nos entrega a los grupos, no se permite a las personas implicadas atender realmente las necesidades que tienen. En este reglamento las alegaciones que se recogen apenas, es una pequeña parte de los que ellas presentaron, apenas sin importancia. Y quería decirle, señor Lores, ¿cuándo fue la última vez que usted fue al mercado? ¿Qué conoce usted de los problemas del mercado? Creo que quien le habla se ha reunido más veces este mes en el mercado que lo que usted lleva de alcalde. Sí. Así es, señor Lores. Tiene un total desconocimiento de lo que acontece en el mercado. Tantos años en el poder, tantos años en el gobierno, para que el mercado esté en las condiciones en las que se encuentra. Y hablaremos aquí próximamente hablaremos aquí con datos realmente de cuál es la situación del mercado. Hoy no toca. Hoy, por respeto a las placeras, por respeto al trabajo que desempeñan diariamente, hoy, por respeto a ese, no vamos a tratar los problemas reales que tiene el mercado de Pontevedra. En consecuencia, anunciamos nuestra abstención. Anunciamos nuestra abstención como apoyo a lo que va a ser el mercado. Llevamos reclamando que sí que sea un motor económico de Pontevedra, el mercado de Pontevedra. Usted de las empresas no quiere saber absolutamente nada, excepto de una, la publicidad.
La empresa de la publicidad es su gran empresa, señor Lores. En esa sí que usted pone empeño y destina usted todos sus apoyos. Estaremos en el periodo de alegaciones, ya se lo anuncio. Nos reuniremos nuestro partido con las placeras, atenderemos sus peticiones y presentaremos alegaciones, siempre para mejorar el mercado y su reglamento. Desde la Xunta de Galicia, le informo, se han destinado para el año 2016-2020, el periodo de este 2016-2020, 20 millones de euros para el desarrollo de los mercados excelentes. Aprovechémoslo, porque ustedes en el mercado apenas han puesto un duro. Lo que están haciendo lo hacen con dinero de la Xunta y con dinero de los fondos europeos. Ustedes nunca se han preocupado por el mercado. Y ahora veremos cuál es el experimento que nos tienen preparado para el mercado. El tiempo nos lo dirá. Nuestro respeto para las placeras, seguiremos reuniéndonos con ellas, presentaremos alegaciones y no tengo nada más que decir por hoy. Muchísimas gracias a todos. Moitas grazas, señor Martín. Señor García Legísima, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Podía empezar por aquilo de cos que tanden a búter pero, bueno, non vou a seguir por aí. En canto á intervención da señora Carasto, indicarle que normalmente este concelleiro non aquí, senón en todos os sitios onde está, non fala das persoas ausentes. Eu non lle vou contradicir o que vostede di, porque esa persoa non está ausente. Eu creo que no anterior pleno sí me referín aos anteriores concelleiros. Me parecen ben as palabras laudatorias que vostede lle dedica, pero eu non as vou a contradicir. O que sí lle vou indicar, con todo respeto para a anterior concelleira e tamén para vostede, que este concelleiro, o proxecto de regulamento anterior non o leu. Si leu os informes da asesoría xurídica que había, os dous, o último, realizado pola asesoría xurídica a posterioridade do segundo anteproxecto levado a esa comisión e que non se corrixiu no anterior mandato. Ben, e en canto á intervención do señor Martín, vexo que ven hoxe en plan de quentar, pois non sei que, eu non lle vou botar leño ao lume. Ahora, para absterse e dedicar ese tipo de intervención a criticar a actuación no mercado, pois me parece pouco oportuna. É un argumento que o único que busca é lucirse diante dun público e quentar, se acaso, o ambiente. Eu non vou a continuar por aí. O único que lle digo é que desde aquí, desde esta concellería, desde a Concellería de Promoción Económica, o que estamos facendo é o posible ou imposible por revitalizar o mercado e o que representa para toda a zona monumental e para Pontevedra. En iso vamos a seguir, por moitas críticas que se vertan aquí. Ora, o que non lle admito nin a vostede nin a ninguén é que diga que non se escoitou ou que se levou un proceso oscurantista. Mire, creo que lle mostrei a vostede o 29/6 do 2015 iniciáronse por este concelleiro as reunións coas distintas asociacións e con concesionarios que individualmente se presentaron no despacho e a partir de aí iniciouse o traballo de modificación do regulamento polos técnicos municipais. E o demais do recorrido, sabe vostede, porque tamén yo comentei, e non é cuestión de reiterarlo aquí, pero foi tremendamente respetuoso. E as reunións que este concelleiro e a Concelleira de Promoción Económica acudimos á Praza de Abasto non son reunións informais, son reunións del todo formal en a que recollemos as reivindicacións e que tratamos de explicarlle ou, cando menos, dicirlle aqueles proxectos que levamos en conta. En todo caso, gracias pola abstención dos que se van a abster e dos que non voten en contra, o mesmo supoño que llo agradecerán tamén, inda que neste momento non, os concesionarios e concesionarias da plaza que vai ir en beneficio de todos e, o mellor, non a gusto do que queren, pero hai cuestións que non se poden perder. Nada máis e moitas gracias a todos. Grazas, señor
García Lejísima. Sometemos, polo tanto, o asunto á votación. Votos en contra do regulamento, ningún. Abstencións, 13. Votos a favor, 12. Apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Ben, pasamos ao punto seguinte da orde do día. Permítame vostedes facer unhas consideracións previas a este punto, que é o orzamento xeral do Concello para o exercicio de 2017. Ben, este goberno leva xa varios meses intentando, por todos os medios, chegar a un acordo para os orzamentos de 2017, mesmo hasta o día de hoxe. Ao longo deste proceso incorporamos propostas de todas as forzas políticas coas que estivemos negociando e tamén da sociedade organizada en federacións veciñais e tamén nos consellos territoriais, e non foi posível chegar a un acordo. E temos, polo tanto, neste momento, un orzamento do Goberno proposto pola Alcaldía, elaborado e entregado aos distintos grupos coa antelación suficiente e con todos os informes favoráveis en tempo e forma. E, por outro, un orzamento da oposición alternativo pactado polos grupos da oposición vía enmendas cruzadas, manifestamente ilegal, como poñen de manifesto o informe de intervención, que é o único preceptivo e que estaba no expediente cando se convocou o pleno, así como sucesivos informes posteriores de Tesourería, Intervención e o informe conxunto da Asesoría Xurídica e Secretaría Xeral do Pleno e que se emitiron ante a evidente chapuza do orzamento da oposición pactado polo PP, PSOE, CDS e Marea. Perdón, bueno, a min, perdonen vostedes, pero que perdone ciudadanos. As flagrantes ilegalidades correxidas polas enmendas ás enmendas. Nalgún caso, enmendas ás enmendas das enmendas. Non é... Eu comprendo que é difícil de entender, pero é así. Hai enmendas ás enmendas e enmendas ás enmendas das enmendas que presentaron este último vernes e que siguen a facer que o orzamento sexa ilegal. Polo tanto, esas modificacións, ademais de ser ilegales, propostas, modifican sustancialmente ou desvirtúan sustancialmente os orzamentos do Goberno, impedindo, obviamente, levar adiante os compromisos adquiridos no seu programa electoral. Ante esta situación, este Goberno e este alcalde acóllese o artigo 197 e fago uso del e hoxe mesmo convocarei un pleno para o próximo venres, día 23, no que se someterán a consideración desta corporación os orzamentos do Goberno, que ten dereito a sometelos a consideración deste pleno, para, de ser o caso de que non se acade a maioría suficiente, sometelos posteriormente a unha moción de censura. Perdón, de confianza. A moción de censura é a que vostedes, de forma fraudulenta, quixeron presentar. Polo tanto, someteránse a votación de confianza. E, polo tanto, consecuentemente con eso, e exercendo
os dereitos que me dá o regulamento e a legislación vixente, retiro este punto do orde do día e xa lles comunico que hoxe mesmo se convocará un pleno para tratar os orzamentos do Goberno o próximo día 23 pola mañá. Moitas gracias. Pasamos logo ao punto número 4. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Muy buenos días a todo el mundo. Bien, en primer lugar quiero decirle que aquí el que no sabe convocar un pleno es usted. Usted lleva, yo no sé, 17 años alcalde, 27, 28 de concejal y aún no sabe convocar un pleno, porque lo que ha hecho usted para hoy es una auténtica chapuza. Señor Lores, primero se hacen informes, se obtienen informes y luego se convoca el pleno, no al revés. Usted lo hizo al revés. Primero convocó el pleno y luego aportó informes. ¿Qué pasa? Usted reconoce que no sabe ni convocar un pleno. Y usted hoy se escapa con su presupuesto porque sabe que no va a ser aprobado. Y usted, para convocar un pleno, debe convocar una junta de portavoces. Señor, no estamos en la República. Señor Moreira, usted... No, está equivocado. Señor Moreira, vostede ten todo o dereito do mundo a opinar sobre a legalidade da retirada que me permite o regulamento deste punto do orden do día. Respeto. No, pues va a ser que no. Es que usted pode opinar sobre a retirada deste pleno do orden do día. Deste punto do orden do día, deste pleno. Pero sobre os orzamentos poderá ter usted ocasión de opinar, bueno, xa está opinando regularmente, o día 23 opinará usted sobre ese tema. Por lo tanto, neste momento, se vostede quere algunha aclaración sobre a legalidade da retirada deste pleno, o señor secretario non ten inconveniente ningún en darlla, se a quere, e se non, pois o punto está debatido e pasamos ao seguinte punto. Bien, pues unha aclaración, pero que non teña que ver con o pleno que está retirado do orde do día. ¿Vale? Muy bien, muchas gracias. Quiero solicitar una aclaración, puesto que a nuestra enmienda, la base de ejecución número 13, se formuló un informe jurídico totalmente extemporáneo y nosotros hemos subsanado esa supuesta deficiencia. Quiero saber si está subsanado o non está subsanado. Non é o que entende a asesoría xurídica. Non subsana esa aclaración a ilegalidade da modificación desa base 13. Vale. E hai un informe que teñen vostedes na súa man que dice... Quiero saber si jurídicamente está subsanada a falta non é de a miña motivación. competencia, son os asesores xurídicos os que lle deron esa cousa. En todo caso... Quiero que me diga si está motivada o no, si hay motivación o no. Le podrá gustar o no gustar, pero ¿hay motivación, sí o no? ¿Motivación de qué? De la enmienda número 13, que tanto le fastidia a usted. Que dicen a asesoría xurídica de que non están resoltas as ilegalidades que planteaban vostedes. Quiero que me diga si hay motivación o no hay motivación. Podrá gustarlo o no, pero ¿hay motivación o no? Asesores, si quiere. Le dejo un minuto para asesorarse. Eu non informo xurídicamente e o señor secretario dice que lle informará. O señor secretario pode falar sin problema ningún e estáme dicindo que lle informará a vostede no próximo pleno. No, informe usted ahora. Me ha informado de su decisión. Creo que me informe de un expediente que está en el pleno. Es una cuestión previa. Usted ha hecho una cuestión previa, yo hago otra cuestión previa. A ver, dígame, ¿está subsanada? No. A única cuestión previa que se debate aquí é se este alcalde ten competencia para retirar un punto do día ou non. Usted ha non dicho hai que no máis es subsanada. discusión. Usted E o dice, próximo venres dice que pola no está mañán subsanada. Dígame debatemos. si está subsanada o no. Que non está subsanada. ¿Por qué? Dígamelo. Porque o dicen os asesores xurídicos. Le doy un minuto. Asesores. O dicen os asesores xurídicos. ¿Hay motivación o no? Quiero saber Señor si... secretario, explíquelle o tema. Vamos a ver. No se oye. A presidencia, pues días de novo, voy a ver con calma, acaba de retirar o asunto da orde do día facendo uso das facultades que lle confire o regulamento orgánico do Pleno. Entón, non procede xa comenzar no debate.
Non obstante, si se insiste neste punto en concreto, que xa digo que non sería o procedente, eu acabo de ler o informe hai escasa unha hora, hora e media, non sei. A miña primeira opinión, a bote pronto, é que non se subsana, que a motivación insuficiente non subsana a motivación. Pero por aí non por escrito, e vostedes o que non poden pedirme é que faga un informe en menos de 15 minutos ou en menos de 20 minutos. Como do mesmo xeito, tamén hai que ter en conta que aí informou a asesoría xurídica e terá algo que dicir. De todas as formas, eu sigo a insistir. Este non é o punto que se está agora mesmo en riba da mesa. O alcalde acaba de retiralo e xa se volverá a debater cando se volva a convocar ao pleno correspondente. Pero si estamos... É o mesmo. Estaba correctamente convocado este pleno, sí ou non? Claro que sí. Claro. Estaba convocado, pero... Bien convocado. Sí. ¿Se dieron todos los informes al momento de la convocatoria? A ver, eu non quero entrar en esta discusión. Vale. Pois claro que é un tema técnico, estaba convocado no seu momento, logo despois hubo enmendas ás enmendas das enmendas con informes sucesivos. E iso é para chegar hasta a extenuación, porque é imposible cumprir os plazos con enmendas de enmendas de enmendas. É imposible. Había un informe de intervención que era o único preceptivo. A raíz de que hubo novas enmendas, hubo novos informes, e entón eses informes non cumplen os prazos preceptivos. Pero iso é inevitable, podemos estar así eternamente. Podríamos estar así meses. Porque cada vez que se presenta un informe hai unha emenda e automáticamente ten que haber outro informe e que non cumple os plazos. Por lo tanto, o día 23 están xa todos os informes a disposición de todo o mundo con plazos suficientes e se debate o orzamento sin ningún problema. E usted podrá falar, como pudo falar sempre, toda o que queira falar. Neste momento está retirado. E o señor secretario acaba de informar de que é perfectamente legal que se retire un punto. Non é a primeira vez que se retira un punto do orden do día. Por lo tanto, pasamos ao seguinte punto do orden do día. Sí, pero é sobre o mismo, é sobre o mismo. Señor Agustín. Sí, con independencia de que isto se pode entender máis ou menos como unha derrota, a miña pregunta é que vamos a debater no pleno ese do venres? Vai haber unha nova comisión informativa? Vais a asumir o ditame da comisión informativa anterior? Vas a subir as enmendas ou vamos a ter un prazo para presentar enmendas? Ou como vamos a facer? Seguro que escutei mal, sí. Está? Sí. Pois xa o dixen claramente. Hombre, se non estaba vostede escoitando con todos os respetos, pero díxeno claramente, non? Se vai a someter o orzamento do goberno. Cos informes pertinentes. As enmendas son manifestamente ilegales e xa están debatidos. Por lo tanto, se convoca e se xustificará a convocatoria deste pleno en base ao artigo 197. Se lo lee usted con calma e xa está. Sí. A mí me gustaría hacer constar en acta mi protesta formal. Cuando se amputan los dictámenes de la Comisión de Economía, la cual presido y que representan a todos los pontevedreses, se está amputando a todos los grupos políticos de una forma manifiesta de la posibilidad de participar en los presupuestos. Y aquí anuncio que yo personalmente, aunque luego habrá que estudiarlo, anuncio que estudiaré medidas legales para este atropello de los presupuestos que ha hecho el alcalde de forma unilateral. Es, sinceramente, una vergüenza. Usted tiene que aprender cómo hacen en toda España los presupuestos. ¿Cómo se aprueban? Se consiguen votos negociando, no haciendo triquiñuelas políticas y argucias absolutamente vergonzosas. O aprovechando que se vaya un concejal y que se opere, o aprovechando argucias técnicas manifiestamente ilegales. Y como presidente de la Comisión de Economía, protesto enérgicamente, que conste. Muchas gracias. O ditamen da Comisión de Economía foi informado negativamente polos técnicos municipais. E non se amputa nada. Amputarán no seu traballo, pero aquí non se amputa absolutamente nada.
Señor Rei, que é o que faltaba. Bueno, creo que técnicos... Estou eu, non? Non pideu. Señor Rei, ten a palabra. Ben, bo día. Eu creo que a Secretaría Xeral do Pleno e a Asesoría Xurídica poden ser considerados técnicos municipais. O venres, o día 16, emitiron un informe no que acaban dicindo este informe emítese co fin de completar o da intervención xeral municipal ao ditame da Comisión Informativa que ao incluir enmendas ao artigo 122.2 do Regulamento Orgánico do Pleno as súas comisións prevé. Isto supón, di o secretario e di a asesoría xurídica, que debería estar a disposición dos membros da corporación desde o momento da convocatoria da sesión plenaria, que foi o día 14 de decembro. Polo que, cando menos, habería permitírselles a presentación da emenda ao ditame polo que a este aspecto atinxe antes da propia sesión de así estimarse polos mesmos. Quero dicir que é perfectamente lexítimo presentar emendas de subsanación a emendas previas. Entón, hoxe estábamos aquí, teóricamente, convocados para, sobre este asunto, votar en primeiro lugar un voto particular que formulou un concelleiro discrepante, que é o señor González Carballo, e, a continuación, votar o orzamento emendado como saiu ditaminado da Comisión de Economía e Facenda. Eu non teño inconveniente se o alcalde considera oportuno retirar o asunto da orde do día, non teño inconveniente que o faga porque o regulamento prevé esa situación. A min o que non me parece lexítimo e me parece un atropello é que se aproveite esa retirada, que se pretenda aproveitar esa retirada do asunto da orde do día para convocar un pleno ao que no que se eluden ou se omiten as votacións que manifestarían a vontade dos grupos municipais a respecto de en que se invisten os cartos deste Concello durante o ano 2017. Entón, pregunto ao secretario xeral do Pleno se a ese Pleno do día 23, que acaba vostede de anunciar que vai convocar, únicamente iría a votación do proxecto de orzamento aprobado pola Xunta de Goberno do Concello, porque eu entendo que hai un ditame perfectamente válido da Comisión de Economía e Facenda do que saiu un orzamento emendado e ese orzamento debería ser votado tamén. Deberíamos os grupos municipais ter a oportunidade de votar sobre ese orzamento. O que non pode é pospoñer ese asunto varios días e simplemente para despois furtarnos a posibilidade aos demais de manifestarnos sobre iso. Outra cousa é que diga retiro o asunto da orde do día porque me parece que dándonos de prazo 4 ou 5 días máis ou os que sexan, habería oportunidade de establecer negociacións se hai vontade de diálogo que permitisen chegar a un orzamento que eu penso que sería bo para todos que saíse aprobado por unanimidade deste pleno. Nada máis. Moitas gracias. Señor Rei, dúas cuestións da que vostede non son exactas, non? Efectivamente, podíase optar por votar un voto particular, perfectamente legal, pero o que non se iba a votar porque non é legal é un ditamen ilegal. Vale? Non se iba a votar un ditamen que os técnicos municipales dicen que son ilegal e, polo tanto, pois sería o mismo, só coa diferencia de que, por se houbera algunha dúda de que os informes non están a disposición nos plazos pertinentes, se fai o pleno dentro de 3 días para que se cumplan os plazos pertinentes. Pero non se iba a votar. Esta alcaldía non iba a permitir que se votara
o dictamen da comisión porque os técnicos municipais dicen que non solucionan as emendas a ilegalidade total dese dictamen. E iso está nos informes. Léase vostede todos os informes, agora ten tempo de 3 días para lelos. Por lo tanto, hoxe non se iba a votar o dictamen da comisión, de ninguna maneira, porque este alcalde non o iba a permitir, porque é manifestamente ilegal. Por lo tanto, se votaría o voto particular, que non habría ningún inconveniente en votalo, pero ustedes aducirían, obviamente, que non tuveron plazo suficiente para estudiar os informes. Por lo tanto, se fai dentro de 3 ou 4 días. E a convocatoria se fará argumentada legalmente e ustedes terán todo o dereito do mundo a recurrir o que queiran recurrir. Pero o que non vai a facer este alcalde é gobernar con un orzamento perpetrado e destrozado pola oposición. Porque iso non está en ningunha lei. Non está en ningunha lei. En ningunha lei está. Na lei está que cando nos aproban os orzamentos do goberno, despois de intentar chegar a acordos como intentamos, chegar a acordos con todo o mundo, e despois de intentar chegar a acordos con todo o mundo e de algúns grupos nin siquiera decir públicamente que xa non tiña nin siquiera interés en chegar a ningún acordo e pedir cousas que non se piden en ningún sitio. En ningún sitio. O que ustedes pediron na negociación, algún grupo non está feita en ningún sitio. En ningún. Nin donde gobernan, nin donde están na oposición. E dito isto, non deixa que... A ver, os insultos definen a que nos dá. Por favor. O que sí está previsto na lei é que cando non se aproban os orzamentos que presenta o goberno, o goberno ten dereito a solicitar ou a aprobalos por medio dunha moción de confianza. Cuestión que vostedes non queren. Xa non o quixeron o ano pasado. O ano pasado non o quixeron. Buscaron un subterfuxo, porque a mí non me hubiera importado o ano pasado que votaran ustedes en contra do orzamento. Votan en contra do orzamento e presentan ustedes unha moción de censura cando queiran, pero de frente, presentan unha moción de censura, porque ustedes teñen 13 concelleiros e nós temos 12. Por lo tanto, presentan ustedes cando queren unha moción de censura e presentan o orzamento que vostedes queiran. E nós enmendarémoslo. Da oposición. Pero mentras eu sea alcalde, non se aproban uns orzamentos que destrozan o que levamos facendo durante moitos anos. Entón, iso é perversión. Por lo tanto, está dito, o punto está retirado, debátanos vostede, ou sea, o próximo día debaterán, usted podrá falar todo o que lle dé a gana, porque canto máis fale, moito mellor. Vale, ala. Ben, canto vostede máis fale, moito mellor. Señor secretario, non sei que lle preguntaba, como non se fían de min, Xa escoitei a pregunta. Por que o ditame do orzamento? Por que o orzamento ditaminado pola Comisión de Economía non vai ir a ese pleno que vostede acaba de convocar agora? Imos ver, o que acaba de facer o alcalde é retirar o punto de orde do día. Estás adiantando todo o debate a un próximo pleno. Pero o que acaba de facer é iso, e tamén acotou os termos do debate agora mesmo, que son se a retirada é ou non é correcta. A convocatoria que faga o señor alcalde, e como a justifique, pois será cando se poda rebatir, e se poda informar, e se poda decidir se é correcta ou non. Eu neste momento non sei como vai justificarse, como se vai convocar. Ele está aludindo ao artigo 197 bis, eu supoño, da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral, que probablemente incide
un punto moi cualificado respecto ao procedimento normal de ditame de comisións informativas, de pase por pleno, de enmendas, etc. Pero que, claro, matiza moi cualificadamente todo o procedimento. Entón, cando chegue esa convocatoria, farei o meu informe e entón será cando se poda debater sobre ese asunto. Agora mesmo non me poden pedir eso. Moitas grazas, señor secretario. Pasamos ao punto 4 da orde do día. Proposta de aprobación de factura presentada por Telefónica de España a SAU por importe de 1.958,48 euros mediante recoñecemento extrajudicial de crédito. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Facenda, me parece que non lo tengo. Señor Mato, ten a palabra. A Comisión de Facenda, na súa sesión do 14 deste mes, ditaminou favorablemente por unanimidade a proposta de acordo que consta no expediente. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Si non hai intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ninguna. Votos a favor? Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Punto número 5. Colaboración do Concello co Centro Asociado a UNED, constitución do Consorcio Universitario Centro Asociado a UNED de Pontevedra e ratificación dos seus estatutos. Señor secretario, ten a palabra. Neste caso, foi a Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural, tamén do 14 deste mes, a que ditaminou favorablemente o asunto sometido a votación do Pleno, se ven neste caso coa abstención do representante do Grupo Marea de Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Señora Fouces, ten a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas, bo día, señor alcalde. Simplemente decir que ata agora a UNED estaba constituída por un padroado, onde o Concello formaba parte. Ese padroado xa non hai, xa non existe, é un consorcio, e do que se trata aquí é de aprobar os estatutos dese consorcio, onde o Concello estará representado da mesma maneira que estaba no anterior padroado. Nada máis. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas, bo día. Adianto que Marea Pontevedra vai a votar a favor, pero nós preferiríamos que na composición deste consorcio non estivera empresa ENCE, a cal busca redimirse polas consecuencias tan desastrosas que no medio ambiente e na economía segue a producir, aínda que vestida de aparente legalidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Compartimos esa opinión da señora Moreira. Sometemos o punto a votación. Votos en contra? Ningún. Abstención? Ningún. Votos a favor? Apróbase por unanimidade da corporación. Punto número 6. Proposta de prórroga para o ano 2017 do Plan Municipal de Prevención de Condutas Aditivas do Concello. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión de Benestar Social citada anteriormente ditaminou favorablemente a proposta de acordo coa abstención de novo do representante do Grupo Marea de Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Señora Fouces. Bueno, brevemente, igual que xa informei na comisión, o plan municipal remataba o 2016, solo que a interinidade que estivo en este momento o estatal, o Goberno do Estado, pois non se levou adiante o novo plan estatal, do que deriva o plan autonómico, do que derivaría o plan municipal. Polo tanto, estamos agardando a que se elabore o plan estatal, que sei que está a piques de rematarse a principios de ano. A partir de aí se elaborará o autonómico e de aí o local, o municipal. Polo tanto, temos que prorrogar un ano o que tiñamos á espera destes novos prazos. Grazas, señora Fouces. Algúnha intervención?
Se non hai intervención, sométese o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade da corporación. Punto número 7. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición presentada polo Grupo Municipal do BNG para dar apoio expreso á Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia, a Viturga. Sometes a votación. Algún problema? Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, normalmente se viñan aprobando todas as urxencias. En este caso, e aviso xa que vai a ser así en máis ocasións, entendo que hai mocións presentadas polo Partido Socialista dende o mes de maio, en xuño e en xullo, que non se traen a pleno, que están aí archivadas ou metidas nun caixón, e, por tanto, nós, como Partido Socialista, vai a votar en contra da urxencia, pide que se vote, vai a votar en contra da urxencia ou lle pide que retire este punto do orden do día, porque creo que non é procedente que, mentras mocións da oposición permanecen durmendo os señores justos, pois vostedes traigan aquí mocións pola vía de urgencia. Moitas gracias. Agustín Fernández, señora... É que non me puxo. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Simplemente, a raíz das palabras do señor Fernández, para decir que cando houve a xunta de portavoces para os temas que se incluían neste pleno, todos os grupos da oposición manifestaron que non querían introducir neste pleno ningunha moción. Entón, a xustificación que acaba de dar non se sostén, porque se non hai esas mocións ás que vostede facía referencia no pleno é porque vostedes mesmos dixeron que non querían introducir neste pleno ningunha moción. Non abreu debate. Contestou o que vostede dice. O debate abreu no vostede. Señor Fernández, ten a palabra. Podo contestar, non? Ben, en todo caso, a decisión que tomou o Partido Socialista, non sei se o resto dos grupos da oposición, con respecto a este pleno, é que, cando vai un tema tan importante como é o tema de orzamentos, que teóricamente íamos a discutir hoxe aquí, sobraba estar introducindo mocións, ben sexa pola vía de urxencia ou ben sexa pola vía ordinaria. En todo caso, ese non é o fondo do asunto. O fondo do asunto é que sistemáticamente se veñen evitando traer a pleno mocións do Partido Socialista e tamén de outros grupos da oposición, e iso a nos parece que é unha falta de respeto hacia o traballo que se fai dende a oposición. Por tanto, mentras a Xunta de Portavoces ou o señor alcalde, que é quen tenga a capacidade legal, non establezca un método que nos permita saber cando van a vir as nosas mocións en un tempo razonable. E nos dixemos, cando presentamos en maio unha moción que é complicada, dixemos que non estábamos por apurar os plazos, sino para que os funcionarios traballasen con comodidade, pero claro, pasados 7 meses ou 6 meses desde que presentamos as mocións e seguimos sin saber delas, vostedes terán que comprender que algo teremos que facer. Algo teremos que facer, polo menos para protestar, mentras o señor alcalde nos deixe protestar, que o mellor tamén chega o momento en que nin podemos protestar para que esas mocións, ese traballo que nos facemos e que queremos compartir con todos, se traigan a pleno. Mentras eso non sexa así, evidentemente, nós tamén adoptaremos as nosas medidas dende o punto de vista democrático. Moitas gracias. Señor Agustín, hai máis intervencións en este sentido? Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Nosotros también vamos a votar en contra de la urgencia, puesto que este tiene que ser un pleno de presupuestos. Dijimos que tenía que haber un pleno monográfico de presupuestos. Los demás grupos decidimos no traer ninguna moción. Usted hace esto, puede demorar el presupuesto, pero esto no. Mire, para nosotros el presupuesto es prioritario por encima de esta moción del bloque, que yo creo que si el presupuesto puede esperar al viernes, esta moción también puede esperar. Así que vamos a votar en contra. Muchas gracias. Moreira, señora... Alguén máis quere intervir? Señora Gulías. Señora Gulías, vamos a votar a urxencia. Vas a xustificar a urxencia? Por que é que non xustificamos a urxencia? Debe poder xustificala, porque a mellor podemos que cambien de opinión. É posible.
Grazas. Moi bo día a todos e a todas. Para alén do debate que se produzo aquí, ou solamente unha aclaración, esta moción presenta a Asociación de Vivendas Turísticas de Galiza. O motivo da premura é porque se está facendo en todos os concellos, están forzando un debate para ser introducidos no proceso de debate da lei que se vai a dar próximamente, polo tanto entendíamos que o Concello de Pontevedra deberíase pronunciar para apoiar os propietarios e as propietarias de vivendas turísticas de Pontevedra e de Galiza en xeral, mas en todo caso podémola retirar, non temos problema e dará expreso apoio ao goberno local en xunta de goberno. Eu por min manteño que se vote urxencia. Pois votamos a urxencia. Votos en contra da urxencia? 13. Abstencións ninguna. Votos a favor 12. Rexeítase a urxencia. Pasamos ao punto seguinte. Coñecemento de resolucións e decretos. Algúna intervención ao respecto? Non hai intervencións. Preguntas? Non hai preguntas. Rogos? Non hai rogos. Hai un rogo do Grupo Municipal do PSD da PSOE sobre a limpeza e decentamento das rúas e espazos adyacentes da Avenida de Compostela. Retirámoslo tamén consecuentemente. Eu non esperaba menos de vostede, porque ten a mesma urxencia que as vivendas. Bueno, bastante menos. Polo tanto, se non hai rogos, nin preguntas, nin nada, pois levantase a sesión. Bo día a todos e a todas.